Pois estamos no pabillón do Sar coa oitava vitoria de Blusens Monbus, último partido deste brillante ano 2012 pro conxunto galego. E bueno, pechouno pois de xeito inmellorable. Soaba con forza o miudiño. E bueno, xa lles anticipo que a primeira metade foi de Lagun Aro. A verdade é que Lagun Aro gañou o parcial de 3/4. Só no terceiro estivo mellor Blusens Monbus, pero o parcial dese terceiro cuarto deulles para gañar o partido. 71-60. No primeiro e no segundo xogouse o que quería Lagun Aro. Con Qyntel Woods facendo dano, ofrecendo o mellor da súa versión, condicionando a defensa de Blusens Monbus. Aí, tirándose contra Kendall e habilitando espazo para seu tiro. Con moitos problemas en ofensiva e faltaba intensidade atrás Blusens Monbus. Destacaba Pumprla e no outro lado, Lagun Aro que as metía para baixo. Foi, dicía Sito Alonso, adestrador de Lagun Aro, seguramente a primeira metade mellor de Lagun Aro en toda a temporada. Fronte a un rival da capacidade e da categoría de Blusens Monbus, ofreceron, bueno, un partido pois moi intelixente na súa primeira parte. Aí está esa tripla de Qyntel Woods e Blusens Monbus buscando dentro con Kendall. Un dos aspectos a ter en conta nesta primeira parte foi como se foron cargando de faltas tanto Woods como Ibeke. Sobre todo Woods, que marcharía ao descanso con tres persoais, e eso condicionou a súa non presenza no terceiro cuarto, que sería o cuarto clave. Aí está a asistencia de Raulzinho para o mate sensacional de Ibeke. Ibeke acabaría con 6 puntos, pero a verdade é que todas escachounas. Aí conde acolle por riba de Hamel e como a mete para baixo. Segundo cuarto, parcial de 12-13 para Lagun Aro. No primeiro, 18-22 pros de Sito Alonso. Aí está Kuksic, Doblas e como ves, Manel, xogando con moito criterio sempre Lagun Aro. Facilidade en ofensiva e mala defensa de Obradoiro. Dicía too much relax, demasiado relax, dicía Moncho Fernández. Estaba o home alporizado, que xo advertira, dicía yo xogadores, que pensabades, que isto era ser fácil? Pois claro que non, pero comezaba o terceiro cuarto e aí xogando con Andrés, Corbacho, Pumprla, Hamel e Kendall por dentro, con Kendall de 5, mellorou e como Blusens Monbus. O parcial foi demoledor, 22-4. Cunha defensa realmente que pouco tiña que ver coa ofrecida no primeiro tempo. E cunha ofensiva na que Andrés, aí a verdade é que se saíu, estivo extraordinario. Sí, coa variación táctica de xugar en teoría con dous catros, non? máis ou menos que pode ser Kendall e Hummel. Moi interesante tamén a actuación de Hamel. Atrás duro, efectivo e arriba aportando. Aí está a chapa tremenda de Pumprla e a contra con Andrés e Kendall. Esta pode ser a xogada que debuxe que nos permita ilustrar o que foi o terceiro cuarto. Sí, un ciclón, un este vendaval tipo de xugada é froito dunha moi boa defensa de atrás. Pumprla, sí señor, que acabaría ovacionado. Foi probablemente o gran protagonista. Aí está Andrés, a penetración entre Raulzinho, como saca ese balón coa esquerda. Andrés Rodríguez acabou con 9 puntos, a maioría deles conseguidos neste terceiro cuarto, e 9 asistencias e a máis 4 rebotes para 20 de valoración. Aí está Doblas traballándose a Maisley. Non acaba de facer un bo partido na casa Maisley. E Pumprla, aí xa coa ovación do público, daquela xa era o gran protagonista e así campeaba polo pabillón do Sar. 23 de valoración para él, e aí como se lle marcha a Jermaine Taylor, un dos xogadores importantes de Lagun Aro, un ex da NBA. Bueno, acabou con menos 6 de valoración Taylor e absolutamente desquiciado. Opoñía Lagun Aro a Javi Salgado. Estamos xa no último cuarto. Seguiu mantendo a defensa Blusens Monbus e aí está ese tiro aberto que repetiu unha e outra vez o conxunto galego con Hamel. Cortando desde o outro lado, chegaba, revolvíase e adentro. Desesperado Sito Alonso. Pecha cancela xunto a Manresa este Lagun Aro con dúas victorias. Tivo partido aí na man, pero ese terceiro cuarto como os castigou. Hamel 14 puntos, 4 rebotes, 19 de valoración. Sen dúbida o seu mellor partido, recoñecido por el e mesmo polo seu adestrador. Lagun Aro xa coa derrota no peto, gañaba por 15-17 puntos nos últimos minutos Blusens Monbus, deixouse ir un tanto Blusens Monbus, aí recurtou, maquillou un tanto o resultado o conxunto de San Sebastián, pero esa oitava victoria quedaba no Sar. Último partido de ano, un ano desde logo para enmarcar permanencia e agora acaba con 8 victorias e pensando na Copa. Yo creo que la segunda parte hay un cambio radical, ¿no? Conseguimos subir nuestro nivel defensivo muy, muy, muy alto, no solo las recuperaciones y tapones, que ha habido varios, sino llevar al rival muchas veces a 4 y 5 segundos, ¿no?, de la posesión al final, y de ahí. Salieron muchos puntos en transiciones rápidas, ¿no? Yo creo que el ritmo ofensivo del equipo subió enormemente hasta que, bueno, pues cuando ya faltaban 3 minutos y medio más o menos y teníamos una ventaja que se antojaba que podía ser definitiva, pues bajamos. Nosotros teníamos claro lo que teníamos que hacer y en el tercer cuarto, pues por dos situaciones que sabíamos que podían pasar, como son rachas y situaciones en que todo el campo pues se viene abajo por lo que bien que juegan en 2 o 3 minutos, pues en vez de ser mucho más duros y ser más consistentes en defensa, pues permitimos un 1 contra 1 de Plumpa solo, permitimos que ellos fallen y Plumpa coja el rebote ofensivo solo, y Plumpa, que yo sepa, no es un jugador que destaque, ¿verdad?, por su calidad técnica y táctica solo, sino por capacidad de entrega, sacrificio, ir a por el rebote, luchar, penetrar, y entonces eso nunca te pueden ganar, y él nos ha ganado en eso, ¿no? Pois sí, señor, estaba desesperado o adestrador rival. Por certo, observen o de Moncho, así comezou o partido, víaselle preocupado e repartindo bicos, pero os 5 minutos. Ei, atentos, atentos ahora. Os 5 minutos xa berraba, e os 10. Joder, hostia. Tiene dos faltas, balón interior. E os 10 estaba, bueno, desquiciado. Uno cross, uno cross. Así que non baixou a intensidade nin no terceiro cuarto, nin no cuarto, cando xa o partido parecía no peto. Mira que lle cae aquí a Salah Mejri. Estaba xa gañando o partido Obradoiro, pero en fin, que o partido do Sar tamén nos deixou os 500 partidos en ACB de Guirao. O seu carón estaba redondo, que leva 717, así que aínda lle queda. Deixounos tamén o último miudiño da temporada, que eso, bueno, como nunca e como sempre. Un dos momentos máis bonitos, por suposto, xornada tras xornada na ACB. E nos deixou ovación dun tipo realmente extraordinario, Pavel Pumprla. Outro partido máis para enmarcar de Pumprla, 23 de valoración, gran traballo atrás, 2 tapóns, 15 puntos, berros de Pavel Pavel, 3 rebotes, 3 recuperacións, como dicía, secou a Jermaine Taylor, asumindo protagonismo atrás e arriba. Foi, desde logo, clave, menuda ovación a que se levou, e el, bueno, contábanos ao acabar as súas sensacións. Me gusta el público, yo quiero de el público gusta a mí, y yo probo de trabajar fuerte y duro y cuando el público le gusta, perfecto para mí. ¿Cómo te sentiste al oír tu nombre, al oír en Fontes de Sar tu nombre, Pavel, Pavel? Me gusta mucho y cuando yo, porque esto, yo probo trabajar y más duro próxima vez.